este homenaxe a José María Monterroso. Témolo aquí diante para poder castigalo con as nosas palabras e con as nosas señales. Así que, entón, comenzamos o acto neste momento. En primeiro lugar, agradecer este espacio que eu creo maravilloso, que é o Círculo de Artesáns, a Alexandre Bóveda, a Agrupación Cultural O Facho e os amigos do Museo de Galicia. Tamén os que colaboraron para que isto chegase a bo término, e a todos vos que asistides a celebrar aqueles anos gloriosos en que as agrupacións culturais tiñan un grande protagonismo nas cidades de Galicia. A xuntanza esta que confluiu nesta reunión de amigos, somos a maioría que nos conhecemos, tivo un ser modo a partir dunha confidencia entre dúas persoas que se dixeron porque me lle pasar facemos un homenaxe a Xosé María Monterroso. E que cayó a idea durante, eso foi o ano pasado, na Feira do Libro, no verano 24, e durante todo o inverno esa idea quedou en remol, quedou agarrando, finalmente pois acabou en esta homenaxe que estamos aquí todos unidos, non? Teño que dicir que efectivamente a idea que cando se espallou, porque o home este, Vigo, que lle decimos a este homenaxe, desaparece, non? Se marcha e ata abrir un pouco. Non sei o que fará, eu así que sei, pero parece que entón quedamos en silencio coa idea esa que contamos e nos esperamos a espallar un pouco máis tarde cando tiñamos un pouco pensado o asunto. O segredo culmina e aquí estamos nos a súa vela. José María Monterroso de Lesa é un home polifacético, multidisciplinar, difícil de realizar e de sintetizar unha obra tan extensa que tocou tantos paus, non? É complicado. Digamos que como poeta amoroso de finos versos é un dos que inicia a temática da Coruña como cidade, como muller amada, que logo foi repetido en varios poemas e libros. A Coruña foi un lugar desde donde el amou a Galicia. Adicouse a reivindicar a historia galega que lle pertencía dentro da historia de Galicia, que parecía como quererse agacharse oficialmente, unha Coruña máis desvelada. Dicían con palabras del que non sería Coruña ben, non sería berce de grandes historiadores, figuras, pero sí de feitos e acontecementos moi salientables. E tamén Xosé María un home de asociación, un home moi amistoso, pero tamén un home de moita colaboración. Estivo en proxectos políticos culturais do país, foi fundador da Asociación de Escritores de Lingua Galega e de proxectos como AGAL. Secretario, vicesecretario, presidente da Agrupación Cultural Facho, e creo que foi sobre toda a súa vida, desde onde conseguiu realizar grandes proxectos que tiña pensado. Eu estive en algunhas directivas que me influíron con él, éramos entón moi novos, e tiveron o grande, que nos levaba 8 ou 10 anos, tiveron a grande humildade de integrarnos na directiva para que aprendéramos como era o país. E aí realmente aprendimos, porque nos desafiaban a presentar autores que eran moi importantes para nós, e a veces venían un pouco grandes, incluso reunións que se levaban no Concello da Coruña, cando estaba de Concello de Cultura González Vázquez Pozo, onde temos coincidido a aqueles rapaces moi novos de 20 e poucos anos que íbamos aí tamén con Pilar García Negro, que iba por Alexandre Bóveda. Así empezamos, pois, era unha escola de aprendizaxe, escoitando as maiores con moita admiración. Entón, as agrupacións culturais tiñan un grande protagonismo na vida social da Coruña, porque se publicaba continuamente en prensa noticias de actos, incluso salía na televisión, pois escenas, non podemos conseguir documentos neste momento, pero si hai entregas de premios en que a televisión viña e rodaba o que se estaba facendo neste momento.
Ben, había, digo que, bueno, que había, pois, ao redor desta Coruña, gloriosa estaba en Xoana, Rafael Dieste, aparecía un outro día por Fachos a Guifardia Pardo, ou estaba César Ribeiras, ou Carlos Casares, era bastante impresionante e grande esa movilidade e esa actividade conxunta que había. O digo de Alexandre Bóveda, a referencia con Pilar García Negri, tamén quero empatizar aquí a relación amistosa e de empatía que había con Alexandre Bóveda e como traballaban xuntas as dúas asociacións. De toda aquela cooperación tan intensa daqueles anos de Facho, que foi a veces dificultosa, pois naceron grandes proxectos como era o Vedral, que foi unha serie de xóvenes que se integraron moi novos, 8 anos, había teatros, había revistas, había conferencias, había unha grande actividade en torno destas agrupacións que logo coñeceron unha decadencia debido a outras circunstancias. Digo tamén que neste momento as persoas, cando escribían un artigo en periódico, ninguén firmaba o artigo, decía, escriben algo sobre o feminismo, pero non se firmaba. Incluso os escritores utilizaban un pseudónimo. Eran cosas que hoxe en día non se encontraban. Ben, Xosé, falando da súa persoa, posto que teñen moitos que falar, moitos amigos aquí na mesa, é un home moi afable. E un home que arrastra ese entusiasmo juvenil que acompaña toda a súa vida. É afable, ten unha conversa culta, moi agradable, e un home que é grande amigo dos seus amigos. E ten un home moi pulidor, moi así, que remata as súas visitas a veces en casa con súa interpretación ao piano, como nos obsequia aos amigos. E, bueno, digamos, además, que algo que é un home moi cantiano, porque é un home puntual que nunca desamais rompe as normas que establece na súa norma de vida. Bueno, digo tamén que durante medio ano, para falar da outra faceta da súa vida que vive en Uruguai, pois deslígase da Coruña e vai a Montevideo e mira o mar desde outro lado, completa como as aves migratorias o seu percorrido vital. Queremos mostrarle a Xosé María nosa gratitude, porque creo que se merece a través de todas estas intervencións que van a hacer os compañeros e tamén grandes amigos dele. Antes de nada, e dar paso aos compañeros, quero recordar que da imprenta da vila número 3 da Rúa de Barreira sai a luz no 1810 a primeira obra do autor coñecido impreso en liga galega que Proezas de Galicia, de Fernández Neira, e eran tempos de guerra contra os franceses, e os dous compadres que falan, así un galego medio adoptado, medio rústico, como día a introducción, os dous compadres Chinto e Mingote dille Chinto: dame, meu querido Mingote, dame ese abrazo para mí tan desexado. Nestes 5 meses que fai que non nos vimos, pois a aperta vai para ti, Xosé, miña, e todos que rodeamos esta mesa. Van a intervir primeiro, pero non sei, aquí a miña esquerda, porque non sitio máis, está Luis Pérez. Luis Pérez é un vello amigo, grande, antigo socio do Facho dos primeiros, vello colaborador, catedrático de lengua española, e ademais abogado, por dereito, e estudoso de García Lorca, e un amigo persoal de Xosé María Monterroso. Ele vai falar da experiencia americana, porque tamén estivo no outro lado dando cursos de galego, e tamén nos vai facer esa faceta que se liga a ti, por ti, como usted. Tu amigo de
hoxe homenaxeamos Xosé María Monterroso, que pertence por anos a miña xeración, que nace na Coruña a mediados dos 40. Escoitase ben? A ver, agora mellor. A mediados dos 40 é transportada a Uruguai cando só ten 6 anos. E digo trasplantado e o significado no mundo rural se lle dá este labor cando nacidas as plantas no viveiro son transportadas a outra leira para que dean froito e ao feito amigo dos froitos abundantes tanto no Uruguai como en Galicia. A Guerra Civil e a dictadura franquista produce un apagón informativo e cultural salvaxe que privou a xeración da posguerra de coñecer a Galicia republicana e o galeguismo do exilio que si tivo unha continuidade nos países de Argentina e Uruguai, por citar estes dous mundos que coñece moi ben Xosé María e nos que interaccionou máis tarde cando foi consciente e asumiu o seu protagonismo nos dous mundos, Galicia e Uruguai. En efecto, Xosé María tivo o seu arredor de si Oteriano cando determina defender por riba de todo o noso, mergullándose no ambiente cultural galego tanto en Galicia como en Uruguai, convertendo aquelas primeiras verbas en galego escritados na aldea de Melide cando pasaba algúns días coa súa tía aboa ou cando a curiosidade o levaba nos días da súa infancia de Toacaraibó a follear o final galego de Valladares, en Cortés, comentado, que a súa nai levara con ela, determinou ser galeguista e volta aos 19 anos a e convértese realmente pois nun defensor do galego. Volta a Uruguai aos 28 anos e ali atopase con un mundo de exiliados e inmigrantes no Patronato de Cultura Galega, que é un centro de forte en defensa da inmigración da cultura galega, como sabe, e eu dou fe porque ali estivemos tamén con Xosé María nos meus día de un curso de galego no Centro Galego. Cando volta como funcionario a Coruña, despois de pasar noutros destinos, integrase no Facho e ali é onde o coñecemos e contacta coa realidade social e cultural do país. Vou falar realmente do relato de Xosé María como guía cultural porque acaba por todos coñecemos a súa trayectoria aquí, pero sí vou aproveitar esta oportunidade que se me dá para facer algunhas consideracións sobre o galeguismo e animar o argentino e o uruguaio no que desenvolveu Xosé María tamén a súa actividade de maneira constante. El mesmo me proporcionou contactos sobre o galego de migración do exilio do Río da Prata nas miñas pesquisas e ben que yo agradecido. Abro un paréntese para decir que chega a ser unha ignominia que Antón Alonso Ríos, diputado vivo na transición, cando volva a democracia, que debería ser o primeiro presidente de Galicia franquista, como diputado a previsión fideicomisario da Galicia Republicana do Consello de Galicia, fundado por Castelao e os diputados exiliados na Argentina, el legítimo representante vivo nese momento, queixase o que fixeron os cataláns e os vascos, fixeron os seus representantes legitimados. Este Alonso Río, pois, para coñecemento xeral, permanece no Panteón da Chacarita de Buenos Aires ignorado, como pudemos certificar na viaxe que os amigos dos museos de Galicia e un mes fixemos ao Río da Plata, mentres aquí entronizaban no seu día a Rosón como primeiro presidente da democracia. Moitas das consecuencias da Galicia que temos hoxe penso que son froito destes feitos, diríamos daqueles pos estes lobos. E cerro o paréntese.
O meu coñecemento en relación aos emigrantes exiliados ten moito que ver con os contactos que me proporcionou, como dicía, Xosé María. Por lo tanto, gustaríame esbozar tan só a importancia que teñen os emigrantes e os exiliados na defensa da cultura galega que aquí estaba negada. Tiñamos en conta que a labora galeguista no Río da Plata era tal que cando chega Castelao define como a Galicia ideal. Ali había coros, teatro, o mesmo Castelao representa o vello non debe enamorarse, pola compañía Maruxa Villanueva, de Barrila Buxán, con os autores de Tachola, Maruxa Villanueva, nun ambiente onde había tradición teatral. Ali se representaban o teatro das Irmandades de Cotarel, Valledor, Logrís, Freire, etc. Eso sabe moi ben, por exemplo, cando ali Fernando del Riego, que ali publica en 1949 Os ollos do noso espírito, nunha editorial da Federación de Sociedades Galegas, e tamén Galicia no espello do Centro Galego, porque ali había unha serie de editoriales que aquí non existían, Follas Novas, que dirixía Neira e Alicia, Edición de Galicia, do Centro Galego, Editorial Citania de Luis Giovanni, Alborada, da Federación de Sociedades Galegas. Se estaban dando ali unha serie de acontecementos que aquí pois non había nin ambiente ni se podía, non? Por iniciativa do Consello de Galicia celebra o primeiro Congreso de Migración Galega en 1959. No 56 funda SAGEA, Asociación Galega de Universitarios, Escritores e Artistas, donde daba clase Luis Giovanni, Eduardo Blanco Amor, Suárez Vicario, Ramón de Valenzuela. O mesmo Blanco Amor funda nos anos 40 o Teatro Popular Galego. Nace no 59 a Asociación Argentina de Fillos de Galegos, onde radica Mocedades Galegas coa súa revista Adiante, e no 64 Ramón de Valenzuela estrea A Rábara do Demo, por certo, unha obra moi descoñecida, pero publicada en edicións do Castro. Pois ben, todos estes emigrantes que hoxe quero traer, realmente lembrar aquí, porque forman parte dunha defensa heroica da cultura galega. Todos estes son personaxes que eu tratei e realmente me proporcionou a información o amigo Xosé María, que ele tamén coñece, que merecía realmente estar na Alba da Gloria de Castelao, a Santa Compaña dos Galegos Inmortais. Ali, en Buenos Aires, foi realmente enorme a importancia que tuvo Eduardo Blanco Amor, emigrante, afroexiliado. Celebrouse un ano da letra galega, establecemos ben aquí, pero outros galegos, como Vieito Cupeiro Vázquez, con un libro moi interesante, A Galicia de Alemán, este mestre de Cene, que tivo que radicarse en Argentina no 36, con un labor incorporal enorme, que eu coñecín, podo dar fe, presidente da Irmandade Galega, membro do Consello de Galicia, fundador fundada por Castelao, desenvolvendo unha enorme actividade. Ricardo Flores, alma pura galeguista, o seu teatro nostálxico da Mariña de Sala. Antón Pérez Prado, médico humanista, un libro moi interesante dos galegos de Buenos Aires. Fernando Iglesias Tacholas, extraordinario actor. Ramón de Valenzuela, intelectual exiliado, autor teatral das Vaguas. Ricardo Palmás, periodista da XNF, sociólogo. Todas estas persoas que estou recordando, quizás para os presentes, non sei se sean persoas máis ou menos desconhecidas, mesmo non é para o amigo Xosé María, por eso já se estou recordando. Pero é no Uruguai, onde a nai, aos 6 anos, leva a Xosé María, a nai María Teresa de Sarfuera, emigra ao país onde tamén emigrou Vicente Fernández, pai da gran poeta Juana de Iberculo, e ali é onde centra Xosé María fundamentalmente a súa actividade no patronato da cultura galega fundado en 1964, é dicir, un patronato
donde ali estaba realmente a auténtica defensa da cultura galega, frente a outros centros que eran proclives realmente a outras afirmacións culturais sobre o centro galego. Ali se deron, eu dou fe, porque estive por ali algunhas veces, curso de lingua galega. Habría que citar a xente tan importante como Jesús Canaval, o gran industrial papeleiro, Manuel Meilán, a quien eu coñecín, derradeiro secretario de Castelao e amigo de Eduardo Blancamor. O patronato, por lo tanto, que tanto lle debe a Xosé María Monterroso, en o que él, precisamente, incluso organa un concurso con a emigración en Castelao, fixo un estudio pormenorizado de toda a historia do patronato tamén, coa súa revista Guieiro, ali como conferencias, xornada de cultura galega, exposicións, e creo que sigue viva esta defensa. Por lo tanto, sobre todo no patronato, o compromiso de Xosé María no Río da Plata na recuperación da vida dos emigrantes galegos desas terras, publicando libros sobre familias e peligro do galego no Río da Plata. Este patronato, donde o mesmo Emilio González López publica Galicia en el reinado de Carlos V, el viejo Pancho tamén de Pedro Barreiro, Historia de emigrantes, o mismo Neira Vilas, Ricardo Palmás, Castelao, Prosa del Exilio, moitas publicacións moi interesantes, e sobre todo saber, os que me escoitan, que ali hai unha audición radial que é máis antigua que existe, sempre en Galicia, donde participa, creo que sigue participando Xosé María desde aquí, pero ali estivemos, tamén Felipe, entre outros, pois ali estivemos tamén nesta emisora. Pero aí no Uruguai se funda o Banco de Galicia, se crea tamén o Teatro Popular Galego, se publica, como sabedes, 2 tomos da historia de Galicia de Otero Pedrallo. Por fin, ao final, pois dicir que ali coñecín a vellos galeguistas e activistas na defensa do noso, que coñece moi ben Xosé María, por iso os cito a Pepe Fernández, actor do Teatro Galego de Montevideo, a súa filla Cristina Fernández, unha cantante moi famosa ali en Montevideo, do foro Uruguai, pero en galego, Manuel Meilán Martínez, derradeiro secretario de Castelao, que eu tive a sorte tamén de coñecer o lembrado Nelson Regueiro, Fina Pérez, Manuel Osa, libreiro e autor de Historia de emigrantes, que continúa. En fin, hoxe, por último xa, nestas 2 bandas, homenaxeamos a un amigo que debe ser un exemplo para esta xuventude desorientada de hoxe en día, descoñecedora da memoria histórica, posiblemente por culpa de quen non lle ensinou, dos emigrantes e exiliados que foron os que mantiveron viva a chama realmente da cultura galega, pois de que tanto loitaron pola nosa cultura. Como dicía, un exemplo, Xosé María, o que hoxe nos chamamos como un activista cultural nas 2 bandas. Gracias. De presentar a Euromarco é casi un desafío, porque é unha muller que ten múltiples méritos como investigadora, como cargos de traballo, como número de libros. É profesora da universidade, tamén en filosofía e letras, exerce catedrática didáctica da lingua e literatura galega na Facultade de Ciencias de Educación, pertence a Asociación para a Igualdade de Xénero e ten moitas investigacións sobre as mulleres e sobre a memoria histórica. Destacaremos sobre todo de a mulleres na guerrilla franquista, e este longo traballo de investigación
pois entre que o que consta do estudio sobre os salmos tamén xuvenís de Carvalho Calero e casi o que imos ser aquí porque queríamos recordar a ligazón que tiña noso maneseado Xosé María coa asociación de Agar. Entón, mira, agora vai falar sobre isto. Boa tarde a todas e todos. Agradezo moito o convite para estar neste acto de homenaxe ao amigo Xosé María Montero Solvesa, que coñezo desde hai máis de 40 anos. No tempo marcado para esta intervención darei algunhas pinceladas sobre a súa trayectoria de modo telegráfico, porque o tempo non estira, e referireime despois a dous momentos distantes no tempo en que a relación con el foi moi frecuente e intensa. Dous momentos ligados aos seus dous amores, Galiza e Uruguai. Retrocedo no túnel do tempo e lembro que o coruñés que homenaxeamos, xa o adiantou Luís, con 6 anos e medio embarcou coa nai cara ao Uruguai. Era maio de 1951. Até 1962 viviron en Tacuarembó, a terra da súa avoa materna, onde o carteiro chegaba en bicicleta con novas da Coruña e de Melide, sobre todo porque ali vivía a súa tía avoa, a escritora Juana Teresa Costa. Ali en Tacuarembó, a 100 kilómetros da fronteira co Brasil, tivo o primeiro contacto co portuñol, sobre o que máis tarde escribiría. Escoitar aquela lingua fronteiriza deixou un pouso nele. Aí plantouse a semente do meu interese pola lingua portuguesa, dixo nunha entrevista. Naquela viaxe que levara algúns libros, entre eles tamén o Dicionario de Ballarares, sobre o que dixera un rapaz do barrio en que vivía. Isto parece portugués brasileiro. Virían despois 2 anos en Montevideo e o regreso a Galiza en 1964, cando fixo a descoberta do seu amor pola terra, que foi medrando ao longo dos anos. Non mirei o tempo. Ainda que lera Rosalía, Pondal, Curros, Cabanillas, non falaba galego. Fixo o servizo militar en Extremadura, onde se soltou a falar a nosa lingua, porque estaba nunha compañía de 180 quintos da provincia da Coruña, maiormente do rural. Posteriormente, como funcionario público, estivo destinado en Madrid, Cáceres e Xixón até o seu traslado á Coruña. Era o ano 1973. Ano en que cheo de Morriña, despois de varios de ausencia, foi a Montevideo e a volta trouxe 3 encargos do Patronato da Cultura Galega, para Luis Eole, para Manuel Espiña Ramallo e para a Agrupación Cultural Facho, a que se incorporou grazas a aquela misión en a que foi secretario, vicepresidente e presidente. Ou seja, que no seu amor por Galiza tamén tivo moito a ver Montevideo. Foi afrontando no seu coñecemento, na súa lingua e cultura, nos seus problemas. Foi cofundador da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, da Asociación Galega da Lingua, socio do Museo do Pobo Galego, estivo no Consello da Asociación Irmandades da Fala, entrou no Partido Socialista Galego, deu conferencias, participou en recitais, en roteiros, en homenaxes, unha intensa actividade. E segue. Canto a súa abundante produción, na década dos 70 comezou coa creación poética, despois seguiu co ensaio, cos artigos de divulgación. E aí temos libros, capítulos en publicacións colectivas, traducións de Rabindranath Tagore, de Xulio Casal, entre outros, artigos crónicas. Do ano 73, cando se estaba iniciando na escrita, é o poemario bilingüe Cara ao lonxe, noite adiante. Berro, do 1976, con letras de protesta, foi impreso en Montevideo, nunha tiraxe anónima asinada co pseudónimo Andrés Terra. Nao enfeitizada, do ano 79, onde en prosa e verso dedicada á Coruña, reeditada en 2018, acrescentada con versos procedentes do poemario De amor e desamor, colectivo do mesmo nome ao que pertenceu. E finalmente, o último libro, Aquela luz, de 1997, que é unha autoantoloxía.
A poesía foi na deixando para se centrar noutros traballos. Galegos e galeguismo, 1979, unha antoloxía de textos políticos de 12 personalidades, de Sarmiento a Bóveda, a emigración en castelán, na súa obra gráfica no ano 87, que publicou en Montevideo, o Patronato, o cemiterio de Santo Amaro do ano 92, e numerosos traballos que tanto agradecemos sobre xenealoxía e onomástica, centrados nas familias galegas que desde o século XVIII deixaron raíces no Río da Plata, do que é unha mostra o libro 1000 e pico de nomes galegos no Uruguai, Galiza para uruguaios, Uruguai para galegos, impreso en Montevideo polo Patronato nos anos 2009 e 2011. Autor de numerosos artigos de temática moi diversa, reuniu 100 textos escritos desde Montevideo entre 2019 e 2020 en Crónicas desde o outro mundo, publicadas online no Blogspot Os Chatos. O libro máis recente, As miñas temas, as nosas temas, que sacou Ilulia Editorial no ano 2023, reúne 72 artigos escolmados dos publicados entre 1975 e 2020, sobre todo na prensa galega, mais non só. Un libro que moito desfrutei, con textos breves onde fican poucos paus en tocar a lingua, o integracionismo, simboloxía e efemérides galegas, a emigración, discursos parlamentares de 4 deputados galegos, personalidades da nosa cultura, os irmáns Villarponte, Cabanillas, Murguía, Ángel Casal, Castelao, Paz Andrade, Celso Emilio, Nélida Piñón, Seoane, Juana Teresa Juega, Ricardo Flores, Mariñas del Valle, Manuel María, Espiña Gamayo, etc. Todo este traballo fixo con rigor, con entusiasmo, con exixencia e disciplina, con vocación de servizo. E ainda que di que deixou de investigar, sempre atopa un tema novo. Cando queremos coñecer en profundidade a obra de Xosé María, non só atendemos ao que publica como Xosé de Besa, que son os libros de poesía e algún artigo, ou Xosé María Monterroso de Besa, tamén con iniciais, ou Monterroso, porque tamén asinou como Juega, Undochan, o Curmán de Undochan, Alexandre Souto Rubiáns, Sei que sí, Pedro Curro Santo André, Xota Cordoniensis e Andisterro. Beneficiei-me moito dos seus traballos e da súa generosidade. Cando na década dos 90 tive varias seccións en La Voz de Galicia sobre mulleres galegas ou sobre antoloxías sobre Compostela e o Sardeo e outras, comezaron a chegarme cartas de Xosé María na miña casa para sinalar omisións, algún erro tamén, pero sobre todo para engadir datos, sobrenomes, apelidos, parentescos, datas da persoa biografada, e ás veces acompañadas de recortes de prensa, de certificados de defunción, etc. etc. E fixo o mesmo para o Dicionario de Mulleres Galegas. Hai 2 anos estaba traballando sobre unha cantante lírica exiliada en Montevideo e pedinlle se me podería conseguir a data da súa morte. Ao día seguinte tiña o certificado de defunción no buzón do correo, porque o documento xa estaba no seu arquivo. Sentiuse feliz por ser útil, porque útil e libre é o seu lema. Falaba antes deses 2 momentos distantes no tempo. Vou con ese primeiro momento que me leva á década dos 80. Intúo que o primeiro encontro con Xosé María foi no centro Don Bosco da Rúa Belvís de Compostela, o 31 de outubro de 1981, cando se celebrou a primeira asamblea da AGAL, a Asociación Galega da Lingua. Cuxa acta fundacional fora redixida na Coruña por unha comisión integrada por Xavier Alcalá, Monterroso, Antonio Xil, Manuel Miragalla e Xoan Carlos Rabadé. Non sobrarán unhas notas para situarnos naquela etapa da AGAL. Por volta de 1978, coa primeira promoción do profesorado galego-portugués xa recén licenciada, considerouse que chegara o momento
para defender e pôr en práctica as teses reintegracionistas. Iniciouse na altura unha etapa moi productiva, de moito activismo, de moita entrega, de moita ilusión e ao tempo de enorme hostilidade contra as persoas que defendíamos esa filosofía lingüística. A máis asfixiante intransigencia, a máis radical falta de liberdade tentaba afogar as voces discrepantes e impedía o libre tránsito das ideas nunha sociedade e nunha universidade que se autoproclamaba democrática. As policías lingüísticas vixiaban desde os seus cuartéis para que ninguén que cheirase de lonxe a reintegracionista se filtrase por ninguna parte. Aguantamos con estoicismo, incomprensións, desprezos, marginalización, insultos, boicotaxes. Había problemas para publicar, moitos. A situación era especialmente complicada para as xentes do ensino, suspensos nas oposicións, expedientes, e hai quen tivo que agardar até 24 anos para que lle convocasen a praza. Por exemplo, o compañeiro Xosé Luis Rodríguez é un mesmo. Tal vez algunhas persoas que están aquí lembrarán un artigo que saíu na páxina 3 de La Voz de Galicia o 15 de maio de 1981 na sección Temas del País titulado O Esperanto dos Luxistas, da autoría dun catedrático de filosofía da Universidade de Santiago, non de filoloxía, de filosofía, que comezaba así: os incendios e máis os luxistas deben ser as dúas desgracias principales que últimamente teñen caído de arriba de Galicia. Os incendios non queiman somente os árboles, tamén queiman o humus do chão. Os luxistas, cos seus artificios ortográficos, arrasan a fala que ven ser o humus da lingua. Penso que aquela situación tan hostil nos inclinou máis ao traballo, alén de unirnos moito, refiro sobre todo aos reintegracionistas e ás reintegracionistas históricas. Naquele traballo inxente alrededor da AGAL coincidí moito con Monterroso e outros compañeiros e anoamos uns lazos de amizade que con algúns perduran no tempo. Xosé María chegou á asociación citada a través de Martín Montero, eu a través do meu mestre e amigo Carballo Calero. Naquele traballo había que multiplicarse e así o fixo Monterroso. Estivo desde o minuto 1 na fundación, no Consello Directivo, no Consello de Redacción da revista Agalia durante 20 anos. Achegou os seus contributos nalgúns congresos da AGAL e publicou con AGAL Apelidos Galegos no ano 89 e Apelidos Galego-Portugueses no Mundo no ano 93. Houve un tempo en que se dedicou moito a castelao, non só en publicacións. O mesmo aconteceu con Carballo Calero. Alén da relación que mantivo en vida co polígrafo Ferrolán, diante do túmulo 1438 do cemiterio de Boixaca, encontramos máis dunha vez o amigo Monterroso para recitar con Mariñas del Valle nos aniversarios da morte de Don Ricardo. O seu nome tamén está en diferentes publicacións sobre o profesor, en Agalia, nos cadernos da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, no libro Estudos dedicados a Carballo Calero, e non esquezo a temperá homenaxe en verso de 1985, soneto acróstico en endecasílabo de gaita galega para o excelentísimo profesor Carballo, a quen nomea nese mesmo soneto guía e parceiro, e do que só leo os primeiros 4 versos. Como me 12 render homenaxe a don Ricardo Carballo Calero, rixo erudito de verbo certeiro, bulto primeiro da nosa paisaxe. Vou a ese segundo momento onde fica reflectida a faceta máis persoal do amigo. Un dos encargos que trouxera na viaxe a Montevideo de 1973 foi para Seoane. Cando lle foi entregar, contou no Monterroso, estaba cun amigo ao que lle dixo o pintor: ves este mozo como é de dúas patrias, igual que eu. E así é, efectivamente. Desde aquela viaxe comezou a ir cada 3 ou 4 anos no mes de vacacións, ou seja que nunca perdeu o contacto con Uruguai.
e desde que se xubilou pasa medio ano alá coincidindo co verano. Reforzouse así a súa relación co patronato, onde pronuncia conferencias, tamén no Instituto de Estudios Genealógicos del Uruguai, do que é socio, ou no Centro Galego de Montevideo. Asiste actos culturais, publica e acode a misión radial sempre en Galicia. Desde a etapa da pandemia escribímonos moito nos meses que está alá, de tal xeito que estou ao tanto da súa actividade cultural e da miña, social, da súa vida cotidiana, das viaxes ata Coarembó, onde está a súa fillada. Nesta altura, podería ir a Montevideo e non me perdería, pola lectura das crónicas desde o outro mundo e polas cartas. Sei do barrio de Pocitos, coa rúa Paulina Pimienta, onde viviu a cantante lírica María Valverde, sobre a que investiguei. Sei do céntrico barrio de Cordón, en cuxa igrexa ficou un dos cruceiros que chegaron de Ourense a fin do século XVIII, e sei de Los Gallegos en el Cordón, un dos últimos libros de Xosé María. Polas crónicas tamén sei do bar da Sende, que ainda existe e vai para 100 anos, das moitas ruas urbanas con nomes de cidades e vilas galegas e da praza ou a estatua rosaliana. E aprendí tamén que o Día de Galiza celebrouse por primeira vez en Montevideo en 1918, cando eu pensaba que fora aquí na Coruña en 1920. E sei, xa vou finalizar, do paseo marítimo que ali chaman Rambla, a 150 metros da súa casa no Parque Rodó, desde cuxo balcón, no 9º andar, pode contemplar o noso amigo maravillosos solpores e os plátanos centenarios que hai debaixo da súa casa. Perto da Rambla, e relativamente perto tamén da súa casa, está a rúa Punta Carretas, onde vive unha amiga entrañável, agora tamén amiga miña pola súa mediación, Carmiña Díaz Moreira, filla dun represaliado. Falando das moitas amizades que ten, as últimas palabras desta intervención son de 3 grandes amigas: a citada Carmiña, de Porto do Sol, que vive en Montevideo desde 1955, Carmen Lorenzo Neo, natural de Vilachal, Aguas Santas, do Concello de Rois, e Consuelo Cabo, que ainda que non naceu en Euskadi, así foi para Baños de Morgas coa familia e despois para Montevideo. As súas palabras son estas: adherimos afervoadamente a esta merecida homenaxe ao noso entrañable amigo Xosé María Monterroso de Besa. A nosa amizade nace e afiánzase nos dous amores que temos en común, Uruguai e Galicia. Cómplice e colega de moitas andanzas, de bons momentos compartidos, sempre ilustrándonos desde datos precisos da historia uruguaya e galega ata anécdotas curiosas sobre lugares e a súa xente. Por todo o vivido, pola súa amizade sincera, pola súa alegría e a súa sabedoría e solidariedade, desexámoslle moitísimas felicidades. Unha fonda aperta de Carmiña, Consuelo e Carmen. Gracias, Aurora, por esas palabras tan interesantes que nos informaron moito sobre Xosé María, en detalle, ademais. Ciro é o debuxante coñecido por todos, son figuras todas moi coñecidas, eso está na mesa. Caricaturista, nacido en Ferrol, é un humorista gráfico, ademais é ensayista, ten unha preciosa obra que o respalda. Participa en periódicos como El Gallego, como La Región, o Voz de Galicia, tamén en televisión, tamén en programas de radio. Caricaturista, sobre todo político, creo que toda a Galicia política pasou por os seus lares. E outro amigo que hoxe en día presenta gustosamente para falar de Xosé María, paso de palabra. Boa tarde. A miña relación con Xosé María Monterroso
debeu de empezar no ano 1973 nas xuntanzas dun pequeno partido no que ele e eu militábamos. Un pequeno partido chamado Partido Socialista Galego. Era un partido atípico, porque a inmensa maioría das persoas que formábamos non tiñamos vocación política ninguna e moi poucos pensaban en formar parte dunha corporación municipal nin ser deputados no Congreso. Eu entrei no PSG por dúas razóns, porque meu pai fora condenado a 30 anos de cárcere, entre outras causas, por defender un estatuto de autonomía para Galicia. Eu quería axudar a conseguir outro en memoria súa. E a outra causa era ver a Beiras na presidencia do goberno de Galicia. Había unha terceira razón que era a seguinte: no PSG militaban amigos cos que me sentía identificado ideolóxicamente, amigos como Manolo Camaño, Salvador García Bodaño, Mario Xales Pita, os irmáns Saco de Monforte, que compartiran con o meu pai anos de cárcere aquí na Coruña e aprenderanlle ortografía. Despois, a eses nomes engadimos de Domingo Merino, Fernando González Laxe, Xosé María Monterroso e os toda a rapacería afervoada na que estaban Sabela e Alexandre, Carmen e Miguel Pernas e outros coruñeses que non cito pero que están na miña memoria e, ainda que só e cursi, tamén no meu corazón. Porque aquel Partido Socialista Galego foi antes que nada o encontro ilusionado de amigas e amigos alrededor do ideal de facermos un país orgullosamente galego, unha Galicia verdadeiramente galega. Eu nunca vivira, nin vivir despois, tan intensamente a amizade, os valores da amizade como no galeguismo partidista e non partidista. Xosé María Monterroso era, como a min, un activista cultural e ao encontrármonos soubemos que faríamos traballos en equipo. E así foi. Un día pediu que lle ilustrara un libro curiosísimo da súa autoría titulado As Rúas da Coruña. E despois xa esqueci, pero vamos, sei que tivemos varias colaboracións. De todas maneiras, o que sí recordo perfectamente é que un día do ano 1976 La Voz de Galicia chegou a un acordo con varios autores, entre os que estaba Xosé María Monterroso, para publicar diariamente un curso de iniciación ao idioma galego. Eu ilustrei aquel curso e aquela foi, sen dúbida, a nosa colaboración máis importante, porque o éxito do curso foi extraordinario, como extraordinaria foi a acollida cando a Voz o converteu en libro e houbo de facer varias edicións. Xosé María Monterroso é desas persoas que cada día escasean máis. É un home de conciencia ética, o que en linguaxe coloquial chamamos un home de principios, pero tamén un home de finais, porque todo o que se propón facer faino, e faino ben. A miña experiencia na relación persoal dime que é de fiar, e iso no mundo que corre e coas cousas que vemos de pouco. Non digo nada que non saibamos todos os que aquí estamos, e esa é a razón de que a iniciativa de varios amigos para reunirnos hoxe alrededor del e dicirlle que o valoramos e o queremos se sumasen asociacións culturais e tamén persoas que desexerían dicirlle ante estes micrófonos a admiración que por el sinten e o afecto que lle teñen. E non digo máis porque o que deixo por dicir dito está nesa caricatura en que o representei esguío, lanzado, fermoso como Brad Pitt, coa figura espiritual do poeta e do home lanzado e seductor que é e será por moitos anos. Querido amigo Monterroso, noraboa por esta homenaxe, me sinto honradísimo por poder participar. Gracias.
conocido José María Monterroso. Estás emocionado, José María. Vamos de 5 minutos máis con Felipe. Felipe Senén nace en Carballiño, de sobra coñecido por todos, arqueólogo. Posúe unha longa trayectoria como investigador comprometido coa divulgación da cultura galega e o patrimonio cultural. Ten numerosas publicacións, recordámoslo moito máis como director do Museo de San Antón de Montes, muchísimas proxectos que se levou a cabo por toda Galicia. Neste momento é presidente de Amigos dos Museos de Galicia e por esta causa he chamado ante este xurado para que fales de José María Monterroso. Amigas e amigos, querido Pepe, a veces improvisar un discurso e sendo, en este caso, de homenaxe, e costa 50 anos que nos levamos conocendo nun camiño hoxe tan difícil de hoxe generosos e que pois a normalidade nun mundo totalmente anormal. Non se debera permitir nada mentras non solucionáramos ca poesía, ca palabra, que é unha arma cargada de futuro, este xenocidio que estamos vivindo televisado a cada hora e en cada momento desde o noso sofá. Non se debera permitir o que está pasando nesta Galicia dos días, dos actos, das ceremonias, plantar o arboliño da cultura e ampararnos con estacas. Medraron as estacas e o arboliño quedou mucho. Non podemos consentir aquel home que en época moi difícil, desde o ano 49, creando industrias da memoria e falando da memoria, os sargadeiros, o castro, o museo, os seus auditorios, ca súa dignidade e ao final o Instituto Galego de Información e unha editorial para que constase eso aí. Onde están os fondos de editorial do Castro Moret? Pois saliron 3 trailers para pasta de papel. E incluso cousas inéditas como un ruedo ibérico cun prólogo de Alonso Montero e tantas cousas de memoria. Pois ben, eso forma parte daquel noso tempo. Cando no ano 63 se aplica o garrote vil a Grimal, nace precisamente o facho. E ti, Pepe, nesa túa persoa, representas esa memoria sinxela, normal. Enrique Ardinde, que foi un dos primeiros fundadores, José Luis Rodríguez, aquela persoa tan dedicada e presente en todas partes, non? Entre os que xa non están e os que ainda están, non? Andrés Salgueiro, Corral, creando e divulgando esa memoria en épocas moi difíciles. Recordo aquelas conferencias de Fernando González Lache, de Gonzalo de la Huerga, sobre a situación do mundo rural, os concursos de poesía e sempre Pepe Monterroso a pé de obra. A normalidade posta en pé camiñando, non? As placas, a memoria, donde viviu Murguía, donde viviu e naceu Gaos, donde estuvo a Cova Céltica e estuvo a imprenta de Ángel Casal e tantas cousas, hoxe tamén en esquecemento e abandono. Ao final, as augas daquelo que dicían o río da desmemoria, do río do leteo, parece que nos amenaza. Menos mal que se recuperan estos espacios, que algunhas cousas, vexo eu, como diría José María Valverde, se quedaron mis cosas sin mí desconcertadas, estas esculturas, esas pinturas bastante maltratadas, non? Porque somos a posta listea, non somos o noso xeito de facer e de presentar, e máis que ninguén, podelo dicir, Pepe, que partes daquela xeración como eu, dos últimos que resistiron con esa dignidade en silencio, a veces, en moitos casos, dentro da súa ideoloxía
panteísta, céltica, noutras ocasións, nun cristianismo que era o de Moncho Marcárcel, o de Basilio Álvarez, o de Pepe Carballo, que é necesario, non? Pois ao fin e ao cabo, nunha misa, bendices o pan e o viño que é produto da terra e do traballo. E eu sempre digo, home, eso é marxismo totalmente auténtico, non? Donde está esa religión que nos religa ca terra? Pois ben, 50 anos para preparar un discurso. Cando chegaba ao Castelo de San Antón, pois víase un solciño aberto dentro daquel mundo da dictadura que había que cuidarse moitísimo, dentro daquelas asociacións que nacían con un carácter reivindicativo e de luz, como era o Facho, non? En relación ca Torre de Hércules. Un ano antes do 63, no ano 61, naceu o Gala de Santiago, despois a Brente, a Bantar do Carballiño, a Ourense de Ourense, que eran as transmisoras dos voces xenerosos que, ao fin e ao cabo, era a filosofía de Galicia, non? A igualdade e a ecoloxía, nun mundo donde todo está totalmente trastocado. As nosas tradicións vimos como mudaron de un día para outro. Faltan as campas de feira, de festa, de romería, de encontro, e ao final invadimos a praia na noite do San Xoán. Pero vamos, esa é unha contradicción totalmente hipócrita no noso tempo. Si, vai Galiza os congresos mundiales de ecoloxía, pero en uns días o lixo vai invadir a praia do... Eso vémolo, e non se di, e hasta costa moi difícil contar estas cousas. Ben, eu estou, pois, nesas catacumbas tamén da sensibilización, coñecer as cousas para querelas, para defenderlas. Entonces, como decía Concepción Arenal, o mellor homenaxe que se pode facer, Pepe, a xente como a ti, aos voces generosos, que levan esa igualdade que significa tantas cousas, que leven a ecoloxía, que significa outras tantas, pois o mellor que se pode facer ao homenaxeado indudablemente é imitado, non? Imitar esa xeito de ser e de estar. Que é cultura? A cultura levase posta, está nas palabras, está nos gestos, está en tantas cousas, e estas fórmulas de Galicia hoxe tamén están mal, e iso nas tabernas. Home, nas tabernas cantábase en galego, contábase, hasta se blasfemaba, eran como os nosos pais, non? E hoxe está outra xente con outros altares, con outra... Por favor, cuiden a nosa cultura, cuiden o noso idioma para normalizarlo. E a normalización é fundamental, pois neste noso tempo, non que fluya a cultura como algo natural. E Pepe, sempre topei en ti, sempre estuveche moi disposto, e a veces prendéndoche algúns San Benitos, o estudioso do cementerio, e chamando a Pepe para explicar o cementerio, e veña máis cementerio, e pasou a min para dedicarme ao mundo das tradicións e ao mundo da etnografía. Pois ao final chamábame para estas cousas, ou chamante para facer itinerarios e cousas. Bueno, son fórmulas, pero tamén un respeto á calidade do intelectual. Pepe, de hoxe un ano que o vexamos e que o sigamos contando. Moitas gracias. Hicimos un pequeno recordo con fotos que podíamos ver agora, non sei se están dispostos por aí para colocar. Sí, está preparado un documental para ponerse.
Quería comentar aquí de personas que non pudieron asistir e que excusan a súa ausencia por enfermidade. Unha é que siente profundamente non está Clara García Negro, na amiga tamén do poeta José, Mari Carmen Pedreira e tamén o poeta Xavier Seoane. Recibimos unha carta de Pablo Patronato na cultura galega do Uruguai que íbamos de aquí entre os asistentes e os participantes. Dice así: Don José María Montoroso de Besa, estimado José, está escrito en galego. O Patronato da Cultura Galega de Montevideo quere facerte chegar os nosos parabéns pola destacada homenaxe que distintas personalidades e institucións culturais de A Coruña levarán a cabo no día de mañá, que é o día de hoxe. A túa dedicación á promoción e difusión do patrimonio cultural galego tanto na terra como no Uruguai, así como o teu infatigable traballo no eido da genealoxía, fan deste acto un merecido recoñecemento. Pola nosa parte, non podemos deixar de mencionar o teu importante apoio ao noso patronato a través de charlas, publicacións e contribucións con nosa audición radial sempre en Galiza. Recibe unha fraternal aperta desde esta outra beira do Atlántico. Firmado Fernando Novoa Valerica, secretario, e José Piñeiro García, presidente. Ahora está. Boa tarde, o meu reconhecimento a todos os presentes e aos ausentes que enviaron as lesións. Nunca soñei con este acto tan multitudinario e ao mesmo tempo tan amical, tan cercano, non?
Aquí, a 200 metros da miña casa natal, que o adivinhara daquela, estamos reunidos 1 millón de amigos. Deixémolo aí, que xa a delegación do goberno se encargará de rescar de varios cerros. Ao redor deste individuo, cuxo principal mérito é ter chegado aos 4 por 20 anos, que é a chave o espléndido da lingua francesa, evitando dicir 80. Mas a verdade é que estou máis perto dos 81. As institucións implicadas e estes amigos son tales pola súa generosidade, que ven sendo a característica cabalmente definível do que é a amizade e que se manifesta hoxe de dous xeitos. Por seren eles xentes de primeiro nivel e por deterse perante un individuo como hai moitos. Por ser eles xentes de primeiro nivel no cenario e acontecer galego. Unha profesora que entre os seus moitos saberes, investigadores e feministas e os seus múltiples galardóns foi declarada republicana do ano. Un artista do lápiz e do pincel que ven marcando medio século de presenza na arte e máis no pensamento artístico, bello compañeiro do PSG, hoxe Paris Saint-Germain. Que un pequeno erro na súa louvanza, non estaba en no 73 no PSG, foi 2, 3 anos máis tarde xa. Un outro profesor e profesional do dereito que tivo palabras definitivas en tema tan debatido como os poemas galegos de Lorca, con especial dedicación ao mundo cultural da nosa emigración no Río da Prata, con Eduardo Blanco Amor e o teatro emigrante como exemplos. Un arqueólogo e etnógrafo e divulgador incansável das nosas raíces, guiándonos nas 1001 excursións polo país todo, demostrando, como dixérase ao admirado Risco, que Galiza é un mundo inabarcável en si mesmo. É unha poeta e pintora, sí, menos coñecida nesta faceta última e antes docente, que xa fai parte do que os clásicos chamaron Parnaso noso, e que foi a argallanta inicial deste evento singular, ben secundada por outros amigos que fican nominados, como é fatal costume, o xeito dos longos créditos dos filmes que ninguén ten a paciencia de ver. Mas é obrigado a citar a Monse Fuciños, a María Xosé Bravo, a Xacinto Dols e algún máis, por exemplo, Fernando López Acuña. Segunda demostración do que é a amizade é ao me escolleren detéñense perante un individuo como hai moitos, sin que eu sexa quen de determinar o porqué desta súa escolla, o cal é para valorar moito especialmente. Ben podría eu deducir, adjudicándome unha representatividade que ninguén me otorgou, que en min agariman a todo un colectivo que paira nun segundo plano no azaroso mundo da cultura galega. Nen o momento nen o tempo dan para abusar da vosa atención elucubrando sobre isto. Só para tentar explicitar o meu perfil persoal, permítome darvos algunhas claves que xa foron algunhas delas mencionadas polos amigos. Que partido da Coruña en 1951, con apenas 6 anos e medio, criei-me nun país en unha zona das Américas absolutamente diferente da patria natal. Si, moito próxima do Brasil, o cal podería supor unha certa cercanía lingüística con nós. Que retornados aos 19 anos e medio, coa idea de recoñecer esta miña vila, fun descobrindo o meu país moito demoradamente. Que tiven esa vontade e un dos fitos era a de aprender a nosa lingua mai. Acá non sei utilizar con certa regularidade a partir de Extremadura, motivado pola fala nativa daqueles compañeiros da mil coruñeses de orixe maiormente rural. Que no primeiro retorno ao Uruguai como paseante, nada máis radicarme na Coruña polo meu destino como funcionario en 1973, tomou contacto co único colectivo galego exclusivamente cultural do país, o Patronato da Cultura Galega, onde por fin me sentín tocado por aquela mão milagreira dos xenes que resucitan en un sen pensado. Que na volta a Coruña integro-me a agrupación cultural O Facho
e de aí en diante é historia máis ou menos coñecida, trayectoria que eu resumiría nun afán de divulgar a nosa realidade entre os nosos desde un entusiasta e gratificante amadorismo. Para finalizar, podo vos dicir que é unha felicidade ter dúas patrias e dúas tan especiais como son a Galicia e o Uruguai. Ora, que é o mellor de ambos os países? Para un humanista como a min, o mellor con moito é a xente. Sodes os amigos. Así o deixei patente na dedicatoria do meu libro de 2023. Para os amigos de onte, de hoxe, de aló e de acó, esteos nos que me reafirmo cada día. E fora dos amigos, entre os que por suposto hai algúns do meu sangue, están a cidade, a bisbarra, a nación e o mundo. E nese mundo, entre tantas tragedias que nos fan pensar que a fe no home é un puro disparate, está a máis sangrante, esa abrasada Palestina partida en dúas. Que habemos de facer para que pare isto? A miña gratidão é a teño aí uns manifestos que fixen eu hai un par de días para repartir, para que os collades. Simplemente era o último que quería dicir. Moitas gracias por todo. Elena, unha das vellas fundadoras do Facho, e acerca un pequeno galán que o recibes. Entre elas o Mirasol, que realmente pois é unha cousa de un gusto especial. Non te pongas pegas porque hai un flores do país. Vai escoitar. E detrás de ti retes outra cousa. Decilo. Xa me va a contar, Moitas gracias a todos pola vosa compañía e esta sentada.